Bueno, gracias. A verdade é que isto de vivir en Santiago e ter un acto en Santiago provoca estas cousas que sempre crees que chegas a tempo e chegades antes os que vides de máis lonxe, non? Bos días a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar esta mañán con nós. Para que logo digan que a xente moza non madruga, non? Estades aquí algúns que, pois vides de máis de 2 horas de traxecto, de camiño, e a verdade é que de agradecer o voso compromiso e a vosa solidez como políticos xa, que sodes moitos, e hoxe o demostramos aquí con estes 11 candidatos e candidatas novos que temos no Partido Popular de Galicia para as próximas eleccións do 28 de maio. Por tanto, benvidos a este acto, Lara, Manuel, José, Luís, Nacho, Miguel, Fernando, Carlos, Nicole, Iván e Marco. Creo que é moi importante hoxe a vosa presenza aquí na Cidade da Cultura para demostrar que o Partido Popular ten un equipo que non só é presente e pasado, senón que tamén é futuro, sodes futuro, para demostrar que os mozos e mozas tamén se implican na política e, sobre todo, en querer mudar o rumbo dos seus concellos, para demostrar que en Galicia queremos construir un futuro entre todos. Hoxe temos aquí 11 candidatos e candidatas que teñen entre 22 e 30 anos, con 26 anos de media, uns candidatos que estou segura que nos darán moitas alegrías nas eleccións municipais e que demostrarán que a xuventude tamén é sinónimo de estabilidade, de solvencia e de experiencia. Dicimos que sodes o futuro do Partido Popular de Galicia, pero en realidade sodes o presente, porque, como ben sabedes, e como decía moitas veces o noso presidente nacional, hai que vir aprendidos. E vos tamén estades traballando moito, levades anos traballando, e sobre todo na política municipal. E vos, a pesar de levar a etiqueta de xente nova, pois tedes unha gran experiencia detrás, coñecedes os vosos concellos e sabedes o que queren os vosos veciños e as vosas veciñas. Estou segura que esa madurez será a que vos dé a alcaldía, porque fronte ao socialismo que compra aos mozos con promesas, pero non lles ofrece futuro, e frente a un nacionalismo que non pode ofrecerlle máis futuro que unha utopía, o Partido Popular de Galicia é o único partido que aposta pola mocidade con feitos e non só con eslogans. E somos o único partido que traballa para ofrecer á mocidade galega as oportunidades que precisan e as oportunidades que necesitan para demostrar a súa valía e abrirlles paso para que asuman o papel protagonista que merecen no porvir que están chamados a protagonizar. E gustaríame destacar que estes mozos e mozas que temos hoxe aquí non veñen precisamente das cidades, senón que son candidatos, moitos deles que viven no rural e moitos deles que viven tamén do rural. E moitas veces falase por falar, dicindo que a nosa xente nova non lle interesan os concellos, non lle interesan os concellos pequenos, pero a realidade é que aquí, salvo o Rosal e por pouco, e Tomiño, ningún concello supera os 5.000 habitantes. Así que, grazas tamén por querer ser alcaldes e alcaldesas xoves no rural, porque só dese xeito cun proxecto a longo prazo é como podemos loitar contra a despoboación. Sodes 11 valentes que queredes mudar os vosos municipios e, sen duda, hai que mudalos. Estou segura que esa ansia se convertirá nun cambio nas vosas alcaldías, en as que xa goberna o Partido Popular, como é o caso de Samos, pois unha continuidade dese proxecto que levades anos tamén en Samos, querido Miguel. E antes de rematar, tamén quería agradecer o traballo que leva facendo o noso compañeiro Adrián Pardo dende hai moitos anos co seu equipo ao fronte de Novas Xeracións. Un traballo que, como vemos, está dando os seus froitos
porque creo que nunca tivemos nunhas eleccións municipais tantos candidatos de 30 anos ou menos. E, por suposto, creo que tamén é froito de contar cun presidente de Novas Xeracións que sabe o que é formar parte de Novas Xeracións e do liderado da Xunta e do partido. En eso el traduce esta frescura, Adrián. E o presidente Rueda é un gran exemplo do que co traballo todo se pode acadar. Agora non toca, pero dentro duns meses vos tamén ides formar parte disa quinta maioría absoluta que imos conseguir co presidente Rueda nas próximas eleccións autonómicas. E dentro dese futuro que imos construir entre todos tamén está esa victoria que imos acadar nas próximas eleccións xerais levando ao noso presidente Alberto Núñez Feijóo a presidir España e a presidir este país que tanto nos necesita e, por tanto, o Partido Popular tamén é o futuro de España. Esta mesma semana decía o noso presidente Feijóo que neste país necesitamos política para adultos, precisamente a que non representan nin o PSOE de Pedro Sánchez nin Podemos. E senón, como pode ocurrir que as víctimas de agresores sexuais da lei do solo sí e sí, mozas na súa maioría destes candidatos, aínda non recibiran o perdón. Non recibiran o perdón do Goberno de España, nin de Pedro Sánchez, nin do Partido Socialista. Bueno, e xa non que decir do Ministerio de Igualdade e de toda esa xente que pon por riba dos dereitos das mulleres, por riba dos sentimentos, por riba da dor das víctimas, poñen a súa ideoloxía, poñen os seus eslogans e non son capaces, xa non de rectificar, senón, insisto, pedirlle perdón ás víctimas e solidarizarse con elas nun momento tan duro como é ver que o teu agresor sexual sale á rúa ou como ver que lle reducen a pena por moi pouco tempo que sea, cando se vendeu que esa era unha lei para poñer penas de máis tempo e poder estar máis tempo na cadea, e conseguiron todo, absolutamente todo o contrario. Esta semana veíamos como alongaban o plazo de enmendas. Por tanto, están retrasando unha vez máis a consecución de paralizar esa nefasta lei do solo sí e sí. Por tanto, necesitamos canto antes a política do Partido Popular, a política de Alberto Núñez Feijóo, e necesitamos unha política de futuro para España. Xa remato, amigos e amigas, e só quero, na benvida a este acto, que quede clara pois unha cousa. Eu estou moi orgullosa dos candidatos dos nosos 313 concellos. Os 313 candidatos e candidatas, moitos xa son alcaldes e repiten, e levan loitando por isto moitos anos, pero tamén estou moi orgullosa daqueles que se presentan por primeira vez. Pero crédeme que aínda estou moito máis orgullosa dos 11 candidatos e candidatas mozos que hoxe estades aquí e que dades un paso adiante na política municipal para poñervos ao frente dun concello, do voso concello. Sodes o futuro do Partido Popular e a partir do 28 de maio todos e cada un dos 313 candidatos serán o futuro de Galicia. Un futuro que da man dos galegos e das galegas seguiremos construindo entre todos. Moitísimas grazas, boa xornada. Muy buenos días a todos. Vamos a dar comienzo a la primera mesa redonda, así que le voy a pedir a los siguientes candidatos que me acompañen en el escenario. Lara Meneses Álvarez por la alcaldía de Tomiño. Fernando Couce Rodríguez por la alcaldía de Cabanas.
Ignacio Campo González por la alcaldía de Maside. Y José Rodríguez Fernández por la alcaldía de Rivas de Sil. Yo sí que estaban bien puestos los nombres. ¿No? Sí. Muy bien, para comenzar, me gustaría presentaros a Lara Meneses. Ella tiene 27 años, es filóloga, ha estudiado un máster en traducción y actualmente está cursando otro máster en educación secundaria. Trabaja actualmente como traductora y además en una empresa dedicada a la importación. Lara, ¿nos podrías decir qué supone para ti presentarte a la alcaldía por tu ayuntamiento? Bueno, buenos días a todos. Moitísimas gracias por invitarme a estar hoxe aquí. Agradecer a Adrián Pardo, Pitu, pola invitación, a Paula Prado por estar hoxe aquí, ao presidente Rueda, que chegara nuns intres, e tamén ao meu presidente provincial, Lugués, que sei que vai a estar hoxe aquí un poquinho máis tarde. Para min, cando din o paso de... Bueno, cando din este paso, non, de presentarme como candidata a ter o bastón de mando no meu concello, Tomiño, que ademais é un concello relativamente grande, somos casi 14.000 habitantes, pois tiña claras dúas cousas, non? A primeira era que isto supuña moita responsabilidade, supuña pois tamén unha oportunidade de poder cambiar o rumbo das cousas, de poder cambiar Tomiño a mellor, e por outro lado, sabía que iba a ter que traballar moito, que isto basase en traballo, dedicación, moito esforzo, e ilusionar e convencer aos meus veciños para que depositen a confianza pois en min e no Partido Popular de Tomiño. Tamén pensaba e decía, bueno, ser político nos tempos que corren non é nada fácil, pero ser político tan novo, pois creo que tampouco. Entonces creo que temos moitísimo traballo por diante, pero eu tamén o veixo como unha oportunidade, non? Porque pase o que pase, gañemos, non gañemos, ao final isto merece a pena porque é unha oportunidade para aprender, conoces xente, tes o apoio de moita xente, a confianza, ao final creas unhas redes de persoas moi grandes que ao final están aí para apoiar, como é o caso desta gran familia que é o Partido Popular, que sempre nos bota unha man, que sempre nos apoia, e creo que iso é moi importante. Falando disto, quero facer un inciso e agradecer ao meu presidente provincial, Luís López, porque é desas persoas que sempre están para axudar. Luís é unha persoa que a problemas, solucións. Se lle das limóns, el fai limoada. Si cas pedras que a veces nos queren botar en riba, Luís fai castillos. E penso que iso para min é un exemplo do que quero transmitir aos meus veciños, a problemas, solucións, e estar sempre para axudalos en todo o que les necesiten, os meus veciños. E bueno, que a mocidade estemos en política creo que é un paso importante, porque estamos demostrando que estamos preparados, que temos moito que aportar moitas ideas, ilusión, soños por cumplir, e bueno, eu penso que esta oportunidade non a podemos deixar escapar, que temos que aproveitala moi ben. Bueno, eu para Tomiño preséntome como candidata á alcaldía de Tomiño, porque quero crear un Tomiño mellor, quero que Tomiño creza, darlle atención ás parroquias que levan completamente abandonadas nestes 16 anos de desgoberno do BNG en Tomiño. Quero poñer a Tomiño no mapa, non? Que sea coñecido, por que non, mundialmente, pola súa riqueza natural, pola súa riqueza arquitectónica, e por que non tamén dentro duns anos pola súa industria, porque se goberna o Partido Popular en Tomiño, gracias e coa axuda da Xunta de Galicia, e tamén da Deputación, porque vamos a recuperar a Deputación de Pontevedra nestas eleccións do 28 de maio. Tomiño vai a ter unha gran industria, aproveitando tamén a situación estratégica na que estamos, non? Ao lado dunha fronteira con Portugal. Bueno, eu quero agradecer ao partido pola oportunidade que me está dando e que nos está dando. Sei que este ano e o vindeiro ano van a ser tempos do Partido Popular, porque vamos a gañar a alcaldía dos nosos concellos,
vamos a axudar a que Alfonso Rueda consiga gañar a nosa autonomía e vamos a conseguir que Alberto Núñez Feijóo nos goberne a todos como noso presidente. Así que nada, moitísima sorte a todos, moitísimo ánimo e a seguir traballando. Gracias. Muchas gracias, Lara. Vosotros. Es el turno de Fernando, que se presenta a la alcaldía de Cabanas. Tiene 30 años, administrativo de profesión y se está especializando en gestión de proyectos. Fernando, ¿nos podrías indicar cuáles están siendo las dificultades a las que te estás enfrentando como candidato joven? Ay, perdón. Fernando. A las que te estás enfrentando como candidato joven. ¿Qué tal? Muchas gracias por estar aquí. Muy contento de estar aquí. Veo mucho talento, muchas ganas, experiencia y da gusto estar en un equipo así. A la hora de dar el paso, para cualquier persona, yo creo, seamos jóvenes o no tan jóvenes, nos representa una pequeña dificultad en nuestras vidas. Y siendo jóvenes, yo creo que la tenemos un poco más añadida por tener una vida todavía con muchos parámetros por definir. A la hora de dar el paso, una de las primeras cosas que puede retraerte o que notas un poquito para atrás es un poco lo que la gente te pueda decir o la gente pueda pensar. Te encuentras desde la señora que te da un abrazo y te aplaude como si ya hubieses ganado las elecciones, hasta aquella persona que te dice: te vas a meter en esto, como si estuvieras atracando un banco. Te encuentras un poco de todo. Yo creo que eso es un poco, a veces, una imagen equivocada y errónea que la gente pueda tener de la política. Y realmente la política es muy útil, bien usada, para cambiar la vida de los vecinos, para poder mejorar el sitio donde vivimos y para poder crear un entorno mejor entre todos. Y muchas veces la gente no tiene ahí tal. Nosotros, como personas jóvenes, creo que tenemos una oportunidad única de acercar un poco la política a los vecinos, de hacer una política útil, no una política de trincheras, de berrinches que no llevan a nada, y tenemos una ocasión especial para poder hacer eso. Y yo creo que eso ayudará en el futuro a que los vecinos, entre todos, podamos estar más juntos o más unidos a un proyecto, que es un proyecto de mejorar nuestro entorno, mejorar nuestros concellos y de ayudar mucho a estos concellos que, como decía Paula, pues son concellos pequeños y la gente quiere estar en ellos, la gente no hay ganas de marcharse. Luego, en la parte profesional, te encuentras con el dilema de que muchas veces, si estás haciendo o tienes una profesión un poco técnica, una carrera un poco especializada, un parón para la alcaldía a veces te puede suponer luego un hándicap para reincorporarte. Yo la política la planteo como un periodo en el cual puedas contribuir a tu comunidad, pero no indefinidamente en el tiempo te vas a quedar ahí. Tú en algún momento regresas a tu profesión. Y muchas veces el haber estado parado, si es una profesión un poquito especializada o técnica, te puede suponer una pequeña dificultad al haber estado desconectado un poquito de tu campo. Ese sería otra parte. Ese si eres alcalde. Aquí yo creo que seremos todos alcaldes. Pero si estás en la oposición, tienes la dificultad de que tienes una vida que llevar con una profesión y una vida familiar, profesional que gestionar, y luego tienes que sacar tiempo para tu labor en la oposición, para estar en eventos, para ir a un acto, al pleno. Y es a veces un poco, o puede resultar un poco difícil, encontrar un balance o una profesión que te permita asistir a los plenos cuando los haya, a los eventos y demás. Esas son, yo creo, desde mi punto de vista, las dificultades que una persona puede encontrar a la hora de sumarse a este proyecto. A cambio uno tiene todas las ventajas de poder mejorar el sitio donde tú quieres vivir. Yo estuve viviendo en Madrid muchos años y al final yo me di cuenta de que allí no iba a ser feliz. Yo no quería estar allí. Yo quería venirme a Cabanas, que es de donde soy, y yo allí estaba bien. Y allí actualmente tenemos un trigobierno que por primera vez, desde que yo tengo conciencia, no tiene los presupuestos del 2023 aprobados, estamos en marzo, no tiene un plan de urbanismo aprobado, el punto limpio lleva con las obras acabadas hace 3 años y ahí no se abre. Y uno al final como vecino tiene un poco la responsabilidad de decir, o me quedo en el sofá mirando para otro lado
y hago como que no veo lo que es evidente, o me levanto y entre todos intentamos sumar. Y hay distintos roles que uno puede asumir a la hora de intentar mejorar un sitio. Puede ser voluntariado, puede ser una fundación, puede ser monitor de tiempo libre en algún evento o campamento que se organice en el municipio. Este es un trabajo que posiblemente tenga más implicación y lleve más tiempo. Es un trabajo de lunes a domingo. Pero a cambio merece mucho la pena porque tienes la capacidad de hacer muchas cosas, mejorar mucho la vida de los vecinos y al final te vas con el reconocimiento o la satisfacción de que has contribuido al sitio que te gusta estar. Y eso merece mucho la pena. Y yo creo que merece la pena el sacrificio y merecerá la pena poder contribuir a este gran proyecto que es Entre Todos. Estupendo. Fernando, perdona mi lapsus momentáneo. Es el turno de Ignacio Campo, que tiene 26 años, es natural de Dacón, un pequeño pueblo del ayuntamiento de Maside. Graduado en Derecho, ha compaginado su periodo en la universidad con el trabajo en una multinacional del sector retail. Actualmente trabaja como asesor de protocolo en la Diputación de Ourense y además es el presidente de Novas Xeracións de la provincia de Ourense y concejal de Maside. Cuéntanos, Nacho, ¿cómo se plantea tu nueva etapa como cabeza de lista por tu ayuntamiento? Bueno, bo día a todos. Moitas gracias, é un placer para min estar tan ben acompañados. Estamos, como a quen di, no día de gala, estamos todos. Gracias, Paula. Bueno, daría as gracias a Afonso, que tamén vai estar no que considero que vai ser pois un dos días máis importantes para as novas xeracións, xa que estamos demostrando unha vez máis pois o peso que temos e a importancia que temos para o partido. Pois hoxe temos aquí unha xuventude valente, unha xuventude formada, é unha xuventude pois con ganas de aportar moito pois no ámbito da política. Sí que é certo que, bueno, un futuro entre todos, demostramos que temos futuro, pero sí que é certo que tamén amosamos un presente moi esperanzador, porque ao final pois considero que todos os que temos a iniciativa ou demos o paso de presentarnos nun concello, pois vamos a ter un presente de iniciativas, un presente de propostas, un presente de goberno, fronte pois a moitos presentes que a día de hoxe están en contra de todo o que nos propoñemos. Creo que hoxe queremos devolver, sen dúbida, entre todos, como dio o noso lema, o bo goberno aos nosos concellos e as deputacións. Pola miña parte, hoxe tócame representar a Maside, espero que durante moitos anos me toque representar a Maside, para que non o coñeza. É un pequeno concello de 2.753 habitantes, bastantes menos que os que ten Lara en Tomiño, pero que en canto a situación xeográfica estratégica, que tamén o comentaba ela, é un concello, dende o meu punto de vista, privilexiado. Hoxe Maside está enlazado dende a autovía para todas as cidades de Galicia, estás en calquera delas en menos dunha hora, salvando a Coruña, que sería unha hora e media, pero cunha boa comunicación. Temos a sorte de pertencer á provincia de Ourense, primeira provincia na que o AVE desembarca, polo cal estamos a 2 horas e media de Madrid. Eso ten que ser un potencial brutal para o concello. Eso ten que ser o noso eixe de traballo, sen dúbida, para asentar poboación, para asentar investimentos privados, para dar maiores servizos, para mellorar, en definitiva, Maside, e que pase a ser un concello do rural, pero un concello do rural moderno, sen dúbida atractivo para calquera persona que queira vir a visitarnos. Temos que saber unha cousa tamén que é moi importante. Lara comentaba que en Pontevedra recuperarán esa diputación, sen dúbida que a recuperarán, pero hoxe o traballo é noso para conseguir esa recuperación. No caso de Ourense será de novo pois a maioría absoluta de Manuel Baltar a que nos leve a desarrollar o plan de mandato, pero temos que ter claro que o voto, que a confianza de todos os nosos veciños que apostarán por nós para gobernar os nosos concellos, apostarán ao mesmo tempo polo noso presidente provincial para gobernar a Deputación. É un traballo moi difícil, sei que para moitos é a primeira vez, eu podo recoñecer que os primeiros 15 días que fun candidato estaba totalmente abrumado, non sabía por onde empezar, pero é super bonito salir á rúa e ver que os veciños, pois, bueno, creen que darlle aire novo á política é unha opción. Como decía, él tamén te atopa xente que che di que, bueno, onde vas tan novo? E, bueno, vou a aportar todo o que poida e veño aquí a traballar polo pobo e non a mirar polos meus intereses persoais. Cousa que, pois, no noso concello si está a pasar.
pois pouco máis vos podo decir, quedan 64 días. Quedan 64 días de moito traballo, 64 días de moitos kilómetros, de moitas conversacións, 64 días de ser nós, de demostrar como somos nós, de demostrar que somos capaces de gobernar tanto en Maside como en Tomiño, como en Cabanas, como en Ribas de Sil, como en Catoira, como en Pol, como en calquera dos concellos que hoxe vamos a tratar aquí, pero sen dúbida quedan 64 días nos que me gustaría darvos moito ánimo, moita forza. Viva Ourense, viva o Partido Popular. Muchas gracias, Nacho, por tu intervención. Ahora sí, es el turno de José Rodríguez, candidato por Ribas de Sil. José es técnico superior en enseñanzas y animación sociodeportiva, es además socorrista y opositor a agente medioambiental. Actualmente trabaja como peón forestal en el concello de Quiroga y tiene 23 años. José, cuéntanos qué fue lo que te motivó a presentarte como candidato por tu concello. Bueno, primeiro, bons días a todos e gracias por estar aquí. Bueno, unha das cousas máis importantes é, como ben dixeron os meus compañeiros, a ilusión que temos todos por traballar por os nosos concellos e despois, pois, que vexo que no meu concello pois non se traballa para que Ribas de Sil crezca. Entonces, pois eu son a persoa que elixiron e que creo que son o indicado para dar ese cambio. Creo que hai moitas cousas que se poden mellorar e, bueno, como ben pudestes ver, unha das últimas cousas foi a nosa sucursal bancaria. Desde o primer momento dixemos que iba a ser un golpe moi duro e que iba a afectar moito, e así foi. Quero agradecerlle á Xunta de Galicia que nos apoiou e facilitou o traballo para a incorporación dun novo caixeiro que se vai abrir agora en nada. E, por outra parte, tamén o apoio do partido que represento. Creo que para nós a xente nova é unha gran responsabilidade o de dar o paso, pero cando estés detrás un partido como o Partido Popular, que é un partido de traballo, un partido serio, pois creo que nos fai máis fácil a todos esta labor. E, bueno, ahora que teño a posibilidade de falar cos meus veciños, tamén día a día é moi importante para min tamén o apoio que me dan eles. Vai a casa que vaya, todos me dan esa felicitación e a verdad que estou eternamente agradecido. E, bueno, iso é máis ou menos un pouco o que me levou a dar o paso. É moi contento, moi ilusionado e que vou a traballar polo meu concello e por facelo crecer. Pues así finaliza la primera mesa redonda del acto de hoy. Os deseo muchísima suerte a los cuatro y en nombre de Nuevas Generacións estamos moi orgullosos de vosotros. Muchas gracias. Muy bien, pues vamos a comenzar con la segunda mesa redonda y voy a pedir que me acompañen en el escenario a Nicole Grueira Fernández, candidata a la alcaldía de Pol. Iván Camaño Fernández, candidato por Catoira. Luis Manuel Insua Lago, candidato de Fisterra. Y Manuel Ángel Fernández Movilla, por Baños de Molgas. Va a comenzar esta segunda mesa una compañera de Novas Xeracións de Lugo, Nicole Grueira, que se presenta a la alcaldía de Pol.
Nicole es nuestra candidata más joven por el Partido Popular de Galicia, tiene tan solo 22 años. Estudia Ciencias Políticas y Ciencias de la Administración en la Universidad de Santiago de Compostela y además me ha comentado que le gustaría completar sus estudios iniciando el grado en Derecho. Nicole, cuéntanos qué fue lo que te animó a dar este importante paso. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas a Adrián Pardo por convidarme a participar neste acto, Secretaria Xeral Paula Prado e Alfonso Rueda, que pronto estará aquí con nós. A verdade é que se fai uns anos me dicen que me ocurriría isto, que estaría nesta situación, non o creería, pero bueno, a veces a vida pues, bueno, vai te sorprendendo con novos retos e hai que afrontalos pues, con ganas e ilusión. É unha pregunta na que podería expandirme bastante, pero bueno, vou a intentar a resumir en 2 puntos claves que me fixeron dar este paso. E o primeiro é de que eu son unha apaixoada do meu concello e de todo o que rodea. É un pobo tradicional do rural, con moitas oportunidades, pero que a mala xestión e a inestabilidade do goberno socialista lle está quitando. Non deixa que pola avance, e iso para min é preocupante. Entonces eu vin isto como unha oportunidade de poder modificar ese cambio de rumbo que o Concello precisa e quero traballar para introducir novas ideas que teñan fins claros, que poidan incrementar ese benestar que os veciños necesitan e, sobre todo, contribuir ao crecemento do Concello. Porque é un Concello que non está avanzando. Eu quero dar pasos cara adiante para poder garantizarlle prosperidade, cousa que o goberno actual non está facendo, están indo hacia atrás. E despois, o outro motivo principal é que, como estudiante de políticas que son, a miña credibilidade na política. Eu creo na política e vexo isto como unha ferramenta que nos permite que a sociedade mellore. Entón, a min, ahora mismo, estáme dando esa oportunidade que moitos teréis que ter algún día de poder traballar e ser útil para os meus veciños. Entón, eu claramente dixen a boa por todas. Sei que son xoven, pero teño ganas, e iso é importante. E despois, eu, creo na política, creo no Partido Popular, porque é un goberno de estabilidade e solvencia, creo no Impol e na súa xente, e creo en min e na miña capacidade. Eu son consciente de que esta responsabilidade é unha responsabilidade na que vai a requerir moito traballo e moito compromiso. Tamén é un honor poder facelo baixo as ideas nas que creo e defendo. E tamén son consciente de que o meu deber a partir de agora vai ser servir aos veciños e veciñas e sempre formar parte da solución e non da creación dos problemas. E nada, para rematar, eu cando me propuxeron participar neste acto tiña claro que quería rematar acabando, deixando claro a importancia de que temos todos os que estamos hoxe aquí, os xóvenes, o noso papel. Eu sempre digo, que me coñece sabio, sempre digo que a política non é só de uns poucos, senón que é de todos e todos os que estamos aquí, desde os máis xóvenes aos máis veteranos. E por iso eu creo que o noso papel non só é importante, senón que é necesario e é imprescindible para poder contribuir ao crecemento e á mellora da construción da sociedade. E nada, moitas grazas e a gañar. Muchas gracias, Nicole. Es el turno de Iván Camaño, candidato por Catoira. Iván tiene 26 años, ha estudiado filosofía en la USC y además es concejal desde el año 2019 en su ayuntamiento. Iván, ¿nos puedes hablar un poco del proyecto que tienes para Catoira? Buenos días, gracias en primer lugar por permitirme estar aquí con todos vos e cos meus compañeiros. Eu presentei-me no 19 con 22 anos por primeira vez en un concello onde o Partido Popular non estaba na súa mellor situación posible. Logo de 6 meses de traballo, subimos un 58% do voto e sacamos o mellor resultado do Partido Popular na historia do noso concello. A día de hoxe, xa no concello, levamos, gracias á Xunta de Galicia, hoxe non está aquí, por hora ainda non está aquí o presidente Alfonso ni Lugués, eu agradezolle moito todo o que fixeron durante todos estes anos por nós no concello en Catoira.
Fixemos obras por valor de máis de 5 millóns de euros, arreglamos campos de fútbol, preparamos parques e pensamos nos nenos, melloramos a situación nos maiores cun un centro municipal do maior e a súa financiación, atendemos á cultura, atendemos á historia do noso concello e melloramos todo o que influe na vida dos veciños de Catoira. Todo gracias á Xunta de Galicia, todo gracias ao que nos aportaron pois todos os conselleiros da Xunta que pasaron por Catoira, que nos botaron a man e cos que sempre pudemos contar co seu apoio. O noso proxecto é continuista, é un proxecto que vamos a continuar con todas estas inversións que fomos facendo ao longo destes anos para seguir mellorando pouco a pouco a vida dos nosos veciños e para seguir contando coa súa confianza. Todos os que nos votaron ata agora e todos os que nos van a poder votar nestas próximas eleccións de maio. Nós estamos moi contentos sempre con todo o apoio que recibimos no noso concello e temos en marcha grandes ideas e grandes proxectos para levar a cabo. Ao fin e ao cabo, ser unha persoa moza que entra en política, eu fixeno con 22 anos, agora teño xa 26 e un poquinho máis de experiencia, non? Pois é difícil, porque temos que ganarnos a confianza da xente para demostrarlle que somos capaces a gobernar, que somos capaces a xestionar os nosos concellos e que somos capaces a levar adiante melloras para que influyan na vida dos nosos veciños, non? Eso sempre é unha desvantaxe fronte a outros candidatos. No meu caso, os meus rivais políticos teñen os dous cerca de 70 anos. A verdade é que iso para nós non foi algo negativo, non? Supemos coller eso, supemos traballar nesa xuventude, nesa idade ca que eu me presentei. Fixémolo como unha ferramenta e utilizámolo para mellorar e para conseguir grandes resultados nas urnas, que ao fin e ao cabo son a decisión dos veciños, son a que nos pon aquí, non? E a que nos senta os políticos no lugar onde estamos e temos que sempre cumprir con eles. Eu, se algo me gustaría que quedase claro destas palabras que me permite o partido transmitir hoxe á xente é que candidatos novos que están aquí, que se presentan por primeira vez, ou a xente nova que quere entrar á política e que lle ilusiona a política, que a ve na televisión e que quere, participar na vida política, o que ten que ter claro é que non hai nada imposible. Aquel que vos diga que algo é imposible está estorbando os que o van a conseguir. E nós somos os que estamos hoxe aquí e somos os que os vamos a conseguir, sobre todo os que vindes por primeira vez. Eu con esa experiencia xa destes 4 anos, unha experiencia que me permiteu mellorar a vida dos meus veciños, digo-vos que o ides a lograr, sen dúbida. Ao mellor non nestas eleccións, ao mellor o vos é un proxecto ao largo do tempo, ou ao mellor sí, pero o importante é ter ilusión, centrarse no proxecto, ter as ideas moi claras e tirar para adiante con forza, porque representamos o partido maioritario en Galicia, o partido que máis se parece aos galegos, o partido que ten os mellores ideais e que leva por bandeira sempre a democracia e uns valores que representan a maior parte da cidadanía de Galicia, non? E iso permítenos estar orgullosos no partido do que estamos, non? E debemos representalo con valentía, con orgullo e presentarnos ás eleccións sempre a ganar, porque se algo temos que ter claro é que a xente nova non vimos a participar, vimos a ganar. Esa idea que moitos teñen de que a xente nova ven a ocupar un lugar porque non había para encher unha lista ou porque non había un candidato máis adecuado, iso é totalmente mentira. Iso é o que nos queren intentar facer creer outros políticos de forma interesada para convencer a cidadanía a base de engaños e de mentiras. Nós, a xente nova, somos válida, temos todo da nosa man, temos todo ao noso favor e, sobre todo, se estamos no Partido Popular, temos a xente con experiencia, xente de goberno que nos vai apoiar e que nos vai a poñer todo en riba da mesa para cumplir os proxectos que llevamos levar aos nosos veciños nestas próximas eleccións. Así que, animo vos a todos os candidatos, animo a todo o mundo, sobre todo neste acto con xente xoven, a que participe na vida política, que apoie os seus candidatos nos seus concellos, que traballe por mellorar a vida dos cidadáns e que estén orgullosos de estar nesta casa, que é a casa de todos, que é o Partido Popular de Galicia. Gracias. Muchas gracias por tus palabras, Iván. Es el turno de Luis Insua, candidato por Fisterra. Luis tiene 30 años, es graduado en Administración y Dirección de Empresas, ha estudiado varios másters y actualmente trabaja como administrativo en una asesoría fiscal, contable y laboral. Y además es concejal en la actual corporación municipal de su ayuntamiento. Luis, coméntanos un poco acerca de tu recorrido en política hasta llegar a este reto. Vale. Moi bons días a todos. A verdade é que é un enorme placer estar hoxe aquí e ver tanta xente nova, non?
Gustaríame tamén agradecer ter a oportunidade de ser o candidato á alcaldía de Fisterra. Fin do mundo, fin da terra, fin do camiño. Entonces é unha oportunidade que non sei se moita xente no futuro vai ter a oportunidade, non? Entonces, moitas gracias a todos os que o fixeron posible, o meu equipo e a toda a miña xente que me arroupa e dome desde o comenzo pois a súa confianza, non? Gracias a Adrián pola invitación, a Paula, secretaria, por todo, igualmente ao presidente Afonso Rueda, que non sei seguro que chegará, non? A min gustaríame comezar comentando a miña experiencia, non? Eu, dende moi pequeniño, acompañaba a miña familia, os mítines. Recordo con 7 ou 8 anos, cando me levaban, entraba pola porta, eu vía os candidatos, alcalde, e dicía, joa, esta xente, que guai, non? Entonces, claro, estaba malí, a verdade é que non entendía nada o que dicían. Eles falaban, bueno, pero para min era como se víramos aquela, pois eu que sei, os Picapiedra. Eu pasaba mellor incluso que mirando a televisión, non? Nada, co tempo, pois, vas medrando en pensamento, ideoloxía, vaiche cambiando, etc. Por aquel entonces, o noso alcalde, José Traba, mellor alcalde que tuvo Fisterra, era o alcalde. Entonces, claro, valo conocendo, vas vendo o que fai polo teu concello, ves que efectivamente as cousas van como teñen que ir. Entonces, no 2015, vas a formar parte da candidatura, non? Iba no número 7, e, bueno, perdemos despois de moitos anos. Bueno, ganamos as eleccións, pero non conseguimos a maioría despois de moitos anos, non? Pero, bueno, isto é un aprendizaxe. Non sempre se gaña, tamén se perde. No 2019 deron unha oportunidade novamente de número 6 e tras a renuncia de Santi Inso, o de alcalde, pois entro de concelleiro, non? Teño a oportunidade, bueno, pois que ter digamos, maior visibilidade, pero, bueno, o importante non é tanto o estar aí, o importante é estar cos teus veciños na rúa, que eles che vexan e que che transmitan o que de verdade eles pensan que é un problema, que hai algo que solucionar, que hai desde unha beira rúa hasta un proxecto que non sai adiante, que está estancado, hasta emprender un negocio, que sexa, non? Entonces, bueno, actualmente son concelleiro da Corporación Municipal do Grupo Popular de Fisterra, un enorme orgullo, e neste 2023 ten unha oportunidade de ser o candidato, non? Novamente, estou super orgulloso de ser o candidato de Fisterra. Temos unha oportunidade moi grande, non? Fisterra, ao longo destes 8 anos, perdeu moitas oportunidades, perdemos o tren de cabeza, non? Outros concellos sí que souberon aproveitalo. Nós temos moito que remontar, pero estou seguro que cun proxecto ambicioso, realista, ilusionante, un grupo de xente comprometido, un grupo de xente forte, conocedor do seu, conocedor de Fisterra, vamos a sacar adiante. Desde aquí tamén quero mandar ánimos a todos os nosos compañeiros que se van a presentar igual que a min, e vamos a por todas e vamos a conseguirlo, estou convencido. Muchas gracias, Luis. Bueno, ahora es el turno de Manuel Ángel Fernández, candidato por Baños de Molgas. Manuel tiene 31 años, lleva desde el 2017 trabajando por cuenta propia en un negocio del ámbito sanitario y su andadura política comenzó en el año 2019 cuando se presentó por primera vez como candidato a la alcaldía de su ayuntamiento. ¿Puedes comentarnos un poco qué es lo que te motiva a presentarte como alcalde? Bueno, moi buenos días a todos. Gracias por convidarme a estar aquí. E a verdad que cando recibín esta chamada para representar ser o candidato do Partido Popular nestas eleccións municipais en Baños de Molgas, pois costoume decidirme porque, por un lado, tiña as ganas de decir que sí, pero por outro lado tamén tiña medo a non estar á altura de representar estas grandes siglas que son palabras maiores, non? Pero bueno,
como son unha persoa que lle gustan os retos, que lle gustan os desafíos, e me sinto preparado, pois decidín aceptar. Estamos traballando actualmente en reclutar xente para a nosa lista porque queremos levar unha pequena renovación do partido dentro do municipio, e o que estamos buscando é xente de perfil que entenda a política como un acto de servicio, un acto de poder axudar ao veciño a través da política. E tamén que teña moitas ganas e moita ilusión, porque temos un gran reto por diante, xa que só temos 2 concelleiros de 9, e sabemos que necesitamos os 5 para poder gobernar, que ese é o noso obxectivo. E unha vez que gobernemos, somos un concello pequeno, entón imos facer unhas propostas reales e naturales, sobre todo, dinamizar o concello, facer ao veciño que participe de forma activa na política con iniciativas que van ter o noso apoio, e tamén explotar o seu gran recurso que ten, que é o termalismo, que ten un balneario que está en concurso de acreedores, que acaba de entrar recientemente, froito tamén dos 8 anos de desgoberno que temos do Partido Nacionalista. E, bueno, por último, decir que sabemos que temos un traballo moi duro por diante, pero tamén temos unha gran oportunidade para conseguir esa maioría e volver a gobernar. Como yo digo aos meus compañeros de traballo e a vos tamén, imos a arrasar. Antes de finalizar esta mesa, me gustaría lanzaros una pregunta a los 4, y es que me comentaseis qué opinan vuestros familiares y vuestros amigos acerca de que os presentéis para liderar vuestros proyectos. Vamos a seguir el mismo orden, si os parece, para que me respondáis. Nicole? Bueno, a verdade é que a miña familia mostrame o seu apoio incondicional constantemente. Naide da miña familia estuvo nunca involucrada en política, entón para eles isto sí que é unha novedad. Non viviron nunca desde primeiro plano o que é que alguén ou eles mesmos se involucrasen. Entón, a min mostran o seu apoio, están me axudando moito e sempre dándome, proporcionándome ganas, enerxía, que pa diante. Estupendo. Sí. Muy bien. Iván? A familia sempre é a que está aí, non? Ao fin e ao cabo sempre son os que quedan a familia e os amigos, non? No meu caso, eu cando me presentei con 22 anos era un estudante, non? Naquel momento estaba estudando filosofía. Entón, a familia, eu vivía con eles e a familia era quen axudaba un pouco, non? Toda a política que se facía, todo o traballo que eu desempeñaba en Catoira, pois era de man da familia, non? De man do apoio que me daban, pois a familia, non? E os amigos. Hoxe xa é un momento distinto, non? Hoxe xa estou no concello, entón eu hoxe xa levo unha vida aparte, pois xa da familia, pero o que sí sempre queda, ademais deso, pois é ese apoio emocional, esas ganas de estar sempre vendo como un dos teus medra, non? Vendo como un dos teus consigue máis e consigue algo e consigue ver como vai axudando aos veciños, non? E como vai axudando, pois, a todo un concello. Ao fin e ao cabo, como dixen no primeiro momento, a familia é o que sempre está e a familia sempre é o maior apoio co que sempre vamos a poder contar. Muy bien. Luís? Pois no meu caso eu podería decir que teño 2 familias, non? Por un lado que me tocou e por outra o grupo tan xenial que está, hoxe aquí, que dou outra parte en Fisterra, que a verdade é que por ambos os dous lados sempre unhas gañas, unha ilusión, transmitir todo en positivo, apoio, unión, e iso é o que en verdade vale, non? As cousas divididas salen mal, non salen todo ben que deberían, entonces cando hai xente que tes e que che transmite todo unión, apoio, compromiso, entonces é todo moito máis sinxelo, non? Entonces aquí neste punto, pois, para min foi moi fácil, a verdad. Moi ben. Manuel? Pois, a ser sincero, a familia, a verdad que moito non me animou, froito da... Creo que é un pouco froito da imagen que están dando certos políticos hoxe da política, pois a verdad que me botaba un pouco para atrás. Pero, bueno, unha vez que decidín, tanto familia como amigos, pois completamente respaldado. Estupendo.
Pues nada, damos por finalizada esta segunda mesa. Os agradezco mucho a los cuatro vuestra participación y os deseo muchísima suerte en nombre de Novas Xeracións de Galicia. Muchas gracias. Bueno, pues vamos con la última mesa redonda y les voy a pedir que me acompañen en el escenario a Miguel Gallego Saavedra por la alcaldía de Samos, Carlos Rodríguez Vicente por O Rosal, y Marco Carballal Cerreño por Monte de Ramo. Para comenzar esta última mesa le voy a pedir a Miguel que inicie su intervención. Miguel tiene 25 años, es ganadero, vive en la parroquia de Renche. Y te pediría que nos hablases un poco acerca del proyecto que tienes pensado para Samos si consigues la alcaldía. Bueno, primeiro de todo, pois moitas grazas por invitarme a este acto. A verdade é que estou moi contento de estar rodeado por todas estas novas xeracións. Eu son dun pequeno concello da montaña de Lugo que ten aproximadamente 1.300 habitantes. Actualmente está gobernando o Partido Socialista, no que leva 16 anos. E, bueno, se falo un pouco da súa xestión, podo dicir que foi moi boa. E claro, ahora moitos poñeredesme cara, tal, por que digo estas cousas? Bueno, pois basicamente porque o alcalde socialista é meu pai. E, bueno, volvendo á pregunta anterior que fixo aquí a moderadora sobre como levamos na casa, pois dicir que ben, a verdade que cada un polo seu partido, pero, bueno, xa ben de familia, porque meu abuelo tamén fora por Coalición Galega, foi alcalde fai máis de 40 anos. Entón, pois, na miña casa hubo todo tipo de correntes políticas. Eu, a verdade que, en canto din o paso, pois, tive moita presión mediática, non vos vou enganar, porque todos os días periódicos, televisión, radio, porque claro, un alcalde socialista, o seu fillo vai polo Partido Popular, queda un pouco, pois, adesmao, hai que decilo. A verdade é que podo dicir que tive moito apoio por parte do partido. Quero destacar que desde o primeiro día chamaronme todos, porque, hai dicir, para mí foi moi difícil, porque tiven que ir polas casas, teño que xuntar a xente socialista, a xente popular, e teño que unificala todo nunha, porque, obviamente, a xente pilloulle un pouco, pois, así, por sorpresa. A verdade é que, se vos comento un pouco do que me veu dicindo a xente, que moi ben, que me presentara e tal, pero, sobre todo, expúxome as súas dúbidas, os problemas que hai, e, sinceramente, quero vos trasladar aquí. Que pasa? Nós, nos concellos, son pequenos, temos uns presupuestos limitados. E claro, nós podemos ofrecer uns servizos. Pero claro, chega un punto de que se te metes en inversións como novas comunicacións, residencias para maiores e tal, pois necesitamos máis ben apoio das grandes, en este caso, pois Consellería, Xunta, Diputación. Un dos motivos tamén de este cambio tal, xa non é que coincida, os meus ideais son de dereitas, pero a Diputación de Lugo eu teño ido en moitas conversacións que ten dito que, claro, povos como Samos teñen 1.300 habitantes, eso total é como un barrio de Lugo. Que importancia ten eso? Pero, claro, ahora chegan as eleccións, o diputado xógase na nosa zona, e, claro, ahora aparecen como o turrón pola Navidad, a ver se convencemos alcaldes, tal, non. Pero, claro, nós tiveron 4 anos para facelo ben. Eu agora, pois, quero aproveitar e apostar por este proxecto que me ofreceu o Partido Popular. Eu quero traballar polo rural. Eu quero facerlle entender ás persoas, sobre todo as grandes cidades, que a leite que toman na casa non ven dos cartós, que temos explotacións gandeiras, que hai que apostar polo rural, que hai un gran problema da despoboación. Entón, pois, quero facer fixar nesas cousas que son moi importantes.
E nada, moitas grazas, basicamente, pois, por haber invitado aquí. Eu darei todo o que poda por Samos, a ver se dou sustituído ao meu pai, a ver se me apoia. Entonces, pois, eu pediría que me axudedes en todo o posible. Necesitamos axudas moi importantes, a xente necesita que haxa relevo xeracional, non podemos deixar abandonar os povos, temos que traballar duro, eu intentarei no facer a nivel municipal. Moitas grazas, un futuro entre todos. Pues muchas gracias, Miguel. Es el turno de Carlos, el candidato a la alcaldía de Rosal. Carlos tiene 29 años, ha cursado una titulación superior en comercio internacional. Ahora mismo está a punto de terminar el grado en Derecho y además un curso superior en Recursos Humanos. Carlos, ¿qué te motivó a dar este paso? Bos días a todos. A min motivoume o meu pueblo, non o Rosal, que para min é o paraíso. Temos moita sorte de vivir nese concello que vivimos no Rosal, porque pois ten un patrimonio cultural increíble, temos viño, que é polo que se nos recoñece moito máis a nos na zona do Rosal, temos unhas disciplinas deportivas que son moi recoñecidas, algunhas delas tamén a nivel nacional. Todo ese traballo que se fixo durante tantos e tantos anos foi o que me fixo presentarme, porque dame moita pena tamén que nestes últimos 4 anos, onde está gobernando o BNG, todo iso que se fixo se apartar ao lado, pois para intentar simplemente copiar propostas de outro concello que non teñen cabida no Rosal, porque dos 313 concellos de Galicia todos son diferentes entre sí, non todos somos iguales. Para dar ese paso, penso que hubo tamén 3 aspectos importantes que sí que me axudaron. O primeiro foi a vocación, non? As ganas de servir, de axuda aos veciños e veciñas do Rosal, de plantexar propostas que sexan creíbles e factibles para poder trasladarlle a todos os veciños, sobre todo para poder mellorar o seu día a día e mellorar tamén a vida de todos os veciños e veciñas do Rosal. En segundo lugar, creo que a convicción, o saber ter ese pensamento firme de que estamos no mellor partido para conseguilo, que é o Partido Popular de Galicia, porque, como decían os compañeiros, é o partido que máis se parece a Galicia, porque é o partido que máis se parece a cada un dos 313 concellos de Galicia. E, ademais, particularmente no Rosal, temos a experiencia de máis de 40 anos de telo feito moito antes. E, por último, era algo do que falaban tamén os compañeiros, a tradición. Eu, se o meu abuelo non houbera sido alcalde durante máis de 24 anos, se o meu pai non fora concelleiro de Cultura polo Partido Popular do meu pueblo, do Rosal, durante case unha legislatura, e se Suso, que é o exalcalde tamén do noso pueblo, non houbera sido alcalde durante máis de 20 anos, seguramente ter tomado esta decisión para min houbera sido un pouco máis complicada. E todo isto deriva, recae en algo que tamén se mira hoxe aquí, que é a pasión. Esas ganas de querer facer cousas, e como di unha frase de Robert Kiyosaki, que é un escritor e un empresario estadounidense coñecido pola obra Padre Rico, Padre Pobre, di que a pasión é o comenzo do éxito. Entón, eu teño moita pasión pola política, teño moita pasión polo meu pueblo, polo Rosal, e o éxito, despois de todo o traballo que estamos facendo e de todo o traballo que nos queda por facer, virá o 28 de maio recuperando unha alcaldía que o Partido Popular se merece e que nunca tuvo que perder. Muchas gracias, Carlos. Es el turno de Marco, que es el candidato de Monte de Ramo. Tiene tan solo 23 años y se dedica al mundo deportivo y de la animación. Marco, ya que en el ámbito profesional trabajas en residencias de mayores y programas de actividades para este sector de la población, ¿qué crees que opina esta gente de que seas tú el candidato a la alcaldía? Bueno, bons días a todos, gracias por invitarme. Esa xente, a xente maior, non se fixa na edade, fíxase nas ganas e na dedicación que lle tes a eles día a día. Penso que non podemos confundir de que todos os compañeiros que estamos aquí, que somos xóvenes, non só miramos por os xóvenes, vamos mirar desde o que nace hoxe hasta o mar maior. Porque eu, que veño representando a Monte de Ramo, penso que
non podo tirar solo por a xente nova cando a maior parte da población é maior. Partindo disto todo, quero que Monte de Ramo se volva a coñecer. Quero que Monte de Ramo se escoite por todo Galicia. E espero que en 4 anos todos os que estades aquí e non coñezades a Monte de Ramo recordedes a palabra que vou repetir hoxe máis, que é Monte de Ramo. Por qué? Porque se me presento por algo non é por temas nin políticos nin de ideas, preséntome por Monte de Ramo. Porque penso que somos un pueblo que, aunque sea para moitos descoñecido, temos unha cultura moi importante, estamos na plena Ribeira Sacra, somos a cuna da Ribeira Sacra, é onde naceu a Ribeira Sacra, tamén temos unha das mellores carnes de Galicia, por non dicir a mellor. Vou traballar para todos os meus veciños e intentar que salga todo o que podamos facer. Xuntos vamos chegar a ese obxectivo, que o meu obxectivo é unir todo o pueblo, estar con todos os veciños, sean dunha parte, teñan as ideas, teñan outras, estar unidos e remar, porque como non rememos todos xuntos e menos no rural, o rural non sale pa diante. E como dice o noso lema deste ano, entre todos vamos conseguir que Monte de Ramo crezca, pero tamén que Galicia. Vale, moitas gracias a todos. Muchas gracias, Marco. Para finalizar esta mesa me gustaría haceros una pregunta a los tres. Y es también, ¿qué opina vuestra familia y vuestro entorno más cercano acerca de que os presentéis como candidatos? Si puedes contestarme tú primero, Miguel. Bueno, non habrá problema. A ver, é unha miña experiencia que tiven estes días, a verdade é que tiven todo tipo de comentarios. É dicir, na miña casa, sí, pasaron todas as ideoloxías e tal, pero, ao fin e ao cabo, as eleccións municipais temos que entendelas que ahora mesmo o Partido Popular ten un bon momento nacional, temos a presidencia da Xunta, pero nos municipais, principalmente, a quen se lle vota son as persoas. É dicir, o que está día a día cos veciños, que sabe as súas necesidades, que ten con quen contactar. Entón, pois, nese sentido, pódese dicir que, claro, os veciños, meu pai e tanto meu avó, que estuveron na alcaldía, pois sempre estuveron ao servizo dos veciños. Entón a xente entende pois que eu vou seguir. E claro, obviamente, eu vou seguir. Despois tamén podo dicir que, por exemplo, aquí, que me acompaña aquí, miña moza, díxome que por fin me viñen ao Camiño Corleto. Polo demais, non vos vou dicir, os veciños en sí querenme trasladar pois, que están moi contentos de que siga, de que traballe todo o que poda, que son xente nova, que teño que traballar por eles, e teño que darlles un futuro aos relevos, ás novas xeracións. Entón, pois, se o fago ben estarán contentos. Entón, non teño moito máis que dicir, espero que meu pai me vote nas próximas eleccións. Cuéntanos, Carlos. Pois, bueno, o meu abuelo encantado, lóxicamente, ¿no? de seguir un poquinho a trayectoria familiar. Estou seguro de que o meu pai, se estuvera aquí, porque falleceu fai 8 anos, tamén estaría orgulloso de min e me estaría apoiando. Bueno, nese caso, pois, amigos e todos en problema niñún están comigo. E, bueno, a miña moza, que hoxe non está aquí acompañándonos, pero sí que me dixo que a medio engañei, que non lle contei ao principio que me gustaba a política. Entón, cando chegamos aquí, cando lle dixen que me presentaba, chocoulle porque nunca estuvo vinculada ao ámbito político, pero para min, como di o presidente nacional, é esa persona que nunca se mira, pero que sempre está, non? Entón, é un gran apoio e tamén un gran pilar para poder seguir con isto, que non é fácil, e moitas veces a familia é a quen paga ese mal momento noso por tanto traballo, por tanto esforzo. A verdad que son incondicionales. Nese sentido, apoio máximo por eles e moi agradecido tamén por ese apoio que teño. Estupendo.
Tu turno, Marco. Bueno, pois eu, a miña nai, é o apoio máis cerca que teño, e ao principio, sendo realista, dixo estar loco. Porque, ao fin e ao cabo, eu tiña un futuro solucionado, teño o meu puesto de traballo, levo 4 anos, e dixo meterte nesto, é unha locura, tal, pero, bueno, agora cambiou a idea por un motivo, porque os veciños empezaron a pedir. Chegaban a ele e dicirle, ten que ir ao rapá, ten que ir ao rapá, ten que ir ao rapá, e agora casi está máis contenta que a min a día doxe de que vaya de candidato. E despois os meus amigos sempre quixeron que fora eu, porque, bueno, dixeron que era o que moita xente pensaba que xa viñamos nacendo, eu nací no pueblo, e xa era predestinado que me iba a tocar a min ser o candidato. De Monte de Ramos, sí. É listo. Estupendo, Marco. Muy bien, pues ha finalizado la última de las mesas. Os agradezco mucho a los tres vuestra participación y os deseo mucha suerte para el día de las elecciones. Bueno, vamos a tener ahora 10 minutitos de parada técnica. Me han comentado antes de que comience la clausura de este acto. Así que nada, tenemos un pequeño break y nos vemos después. Venga, gracias. And I'm sure he meant well. Yeah, but when I talk was through, I said, brother, if you only knew, you'd wish that you were in my shoes. You just keep on using me until you use me up.
Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the hounds on there. And if I got it coming back my way, I'm gonna serve it to you. Yeah. And that ain't what you wanna hear, but that's why
Bueno, moi bons días a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer a presenza neste acto dos que sempre nos acompañan, do noso presidente Alfonso Rueda, da nosa secretaria xeral Paula Prado, da nosa conselleira de Política Social e Xuventude Fabiola García e do presidente provincial do Partido Popular de Pontevedra, Luís López. E tamén, por suposto, gustaríame agradecervos a todos vos a vosa presenza hoxe aquí, en especial aos 11 candidatos que hoxe están aquí compartindo unha mañán con todos nós e aos máis de 120 afiliados que estades hoxe aquí demostrando que Novas Xeracións de Galicia segue a ser a organización político-xuvenil máis grande de toda Galicia. Amigos, amigas, 64 días. 64 días son os que restan para que os nosos compañeiros que hoxe protagonizan este acto do Partido Popular sexan arroupados polos seus veciños nas eleccións municipais. Un acto que representa que é o Partido Popular de Galicia, que é o partido que máis se parece a Galicia de hoxe. Pero mirade, ser o partido que máis se parece a Galicia require algo máis que dicilo. Exixe estar presente en todos, en cada un dos concellos da nosa comunidade. Dende a Arnoia ata Zas, se os ordenamos de forma alfabética. Hoxe, neste acto, están representadas todas as realidades de Galicia, dende pequenos concellos ata concellos que superan por moito os 10.000 habitantes. Concellos moi distintos, mariñeiros, agrícolas, industriais, urbanos, pero que todos teñen algo en común, que é que onde haxa un galego, ali estará o Partido Popular para escoitalo e para representalo. Pois só así seguiremos sendo o partido que máis se parece a Galicia de hoxe. Pero estes concellos tan diferentes teñen unha cousa en común, que o Partido Popular estará presente para gobernar para a maioría, para seguir sendo ese partido que tanto se parece a Galicia e a súa xente. Porque, amigos, todos sabemos que o noso partido que naceu nesta terra é un partido eminentemente municipalista. Creemos nos concellos e na boa xestión. Creemos nas posibilidades de Galicia. Porque hoxe estes 11 candidatos son un exemplo para todos nós. Un exemplo do que é a vocación política. Esa vocación que ve na política unha forma de servir, que non de servirse. Esa vocación que ve na política un mecanismo para seguir axudando os seus veciños e non unha forma de buscar confrontación. Porque esa vocación é a que fai que estes 11 candidatos dean un paso adiante. Un paso adiante para consolidar un futuro para o seu pobo. Estes 11 candidatos non o son por ser novos, non. O son polo seu compromiso cos seus veciños e coa súa xente. Porque no Partido Popular non entendemos de cuotas, entendemos de traballo, de esforzo. Entendemos de ter sempre aos mellores candidatos. Todos eles representan a unha xeración que reivindica Galicia, que aposta polas nosas vilas e polas nosas aldeas como lugar onde proxectar a súa vida. E é por iso que estes 11 candidatos son un exemplo para todos nós, fronte aos que tratan de vender unha mocidade desganada, desmotivada. Aquí temos os exemplos destes homes e mulleres que deciden abandonar a súa comodidade para encabezar un proxecto para o seu concello. Amigos, en los últimos años estamos siendo testigos de cómo mucha gente de nuestra generación cada vez se encuentra más alejada de la política. Y lo cierto es que a veces lo entiendo, porque lo que está pasando en España está generando frustración en nuestra generación. Vemos cómo el gobierno de Sánchez ignora la realidad de los más jóvenes, de cómo un gobierno central piensa que se puede comprar nuestro voto por ser jóvenes. Bueno, no el de todos, el de los que cumplen este año 18 años, que es el año en el que se vota. Además, ningún gobierno hizo tanto daño al Pacto de Solidaridad Intergeneracional, porque, evidentemente, mientras regala estos cheques de 400 euros, la deuda pública sube, y es una deuda que tendrá que pagar nuestra generación, los que estamos aquí, y a día de hoy asciende a 44.000 euros por persona. Hipoteca nuestro futuro para pagar su campaña electoral, y eso no lo vamos a permitir.
También podemos hablar de cómo el Gobierno central está destrozando nuestro sistema educativo, donde ya da igual aprobar que suspender, porque solo les preocupa introducir su ideología. Un ejemplo es la ministra de Educación, que vemos que se pasa más tiempo insultando a Feijóo que buscando un clima para mejorar el sistema educativo en España. O de cómo también el Gobierno de Pedro Sánchez quiere que nos resignemos a tener la tasa de paro juvenil más alta de Europa. Pero os digo una cosa, frente a un partido socialista que quiere una juventud apática y resignada, aquí hay una generación inconformista y valiente. Somos una generación valiente porque no lo tenemos fácil, ni lo tuvimos. Muchos de los que estamos aquí hemos salido al mercado laboral en medio de una crisis financiera. Otros estáis saliendo tras una pandemia o con una guerra en nuestro continente. Y aún así, somos una generación inconformista, porque sabemos que del sanchismo también se puede salir y que España puede volver a ser lo que era. Queremos volver a ser esa España donde nuestra generación no vea con miedo el futuro, sino que lo vea con ilusión. Porque en una democracia madura como la nuestra, nuestra generación será el freno al populismo de Pedro Sánchez. Somos la generación llamada a construir el futuro de España, la generación que liderará el cambio. Amigos, somos esa xeración que liderará o cambio en Galicia, en España. Unha xeración que quere que España siga o exemplo das políticas que se están seguindo aquí en Galicia. Medidas que a Xunta de Galicia, da man do presidente Rueda, da conselleira Fabiola, están poñendo en marcha e que están traballando polo noso futuro, polo futuro da mocidade. Estou falando de medidas como o programa Xuventude Mentoring, o programa Emprega Xuventude, esos avais do 20% que axudan a xente de menores de 35 anos a entrar nunha vivenda. A aposta pola educación, onde demostramos ao longo de todos estes anos que se poden ter as taxas máis baratas de todo o Estado español e ter unha universidade de calidade. E coa mellor taxa de acceso ao mercado laboral, grazas, entre outras cousas, por exemplo, a esa FP dual, a aposta pola FP dual. Amigos, finalizo xa, volvendo a dicir que fronte á xeración gris na que nos quere vender o Partido Socialista, aquí hai unha xeración que está chamada a construir a mellor Galicia da historia. E fronte á Galicia pequena do bloque nacionalista galego, aquí hai unha xeración que quere unha Galicia aberta a todos. Unha Galicia grande que se fará concello a concello. Unha Galicia grande que ten no Partido Popular de Galicia o seu mellor aliado, para seguir traballando por todos e para todos, por seguir construindo ese futuro entre todos. Pola miña parte nada máis, e deixo vos agora co presidente Rueda. Gracias. Bueno, moi boas, gracias, Pitu. Bueno, a verdade é que me falta un pouco de contexto para saber todo o que pasou aquí esta mañán. Algo me contaron, según iba chegando. Bueno, hubo intervencións bastante boas, según me decía, sobre todo Paula, que enhoraboa outra vez por entender que isto había que facer. Ahora intentaré explicar por qué. E gracias, por suposto, a Fabiola, que é a máis nova do goberno. Por lo tanto, aparte de ser a consellera de Xuventude, tiña que estar aquí por esas dúas razóns. E gracias ao Luís, que, aínda que novo, sigue pensando que era tan novo como cando empezou de alcalde de Rodeiro, e, por lo tanto, vamos a darlle ilusión e decir que está aquí tamén acompañándonos a todos. Decía que este acto había que facelo. Está acertando, Paula está acertando o seu equipo porque, por varias razóns. Primeira, porque somos outra vez o único partido que pode facer un acto deste tipo. Xa temos os candidatos, xa sabemos quen son os nosos candidatos e, por lo tanto, ahora hai que empezar dentro dos 313 a explicar que hai moitas cousas que merecen a pena ser explicadas. Por exemplo, que haxa 11 mozos e mozas que explican a historia do partido. Decía Pitu que é certo que hai un desapego da xente moza na política. Hai un desapego en xeral, e non me extraña, vendo algunhas cousas. A mí, ás veces, teño que decir que me dedico a isto as 24 horas, que me produce tamén, ás veces, desapego ver algunhas cousas que vemos por aí. Afortunadamente, non dos nosos. Se fora dos nosos, había que decirlo tamén. Pero están viñendo sempre dos mesmos. E iso tamén te dá forzas para decir que hai que seguir intentando que as cousas cambien.
Cada un desde o seu sitio, cada un desde a súa idade, pero isto sempre pasou, Sempre pasou, pero imos mellorando. Sinceramente, eu aí son optimista. Aquí pasamos, estaba eu facendo memoria, esta mañán, cando pensaba un pouco o que quería decir aquí, isto cambiou para mellor moito. Hai anos, cando falábamos de política, a xente moza decíamos que a ver se algún día podíamos entrar nas listas. Entrar nas listas. Era impensable que xente moza estivera nas listas, tamén nas listas do Partido Popular. E despois empezamos a ver se podíamos entrar, íbamos conseguindo entrar de recheo en postos que non eran de saída, nunca. E despois seguimos avanzando e conseguimos a entrar de concelleiros de xuventude. Era cando entraba alguén nunha lista e conseguía, ali nas últimas había un bo resultado, pum, entraba concelleiro de xuventude. Ou de festas, que isto tampouco estaba mal. De educación, a veces tamén, fomos avanzando. E despois, cando eses primeiros chegaron e demostraran todo o que podía facer a xente moza nun partido que les daba oportunidades, aquilo se empezou a generalizar. E xa entramos con normalidade. E despois chegou xente como Lugués, que foi alcalde moi novo, pero era das escasísimas mostras que había. Nos outros partidos non había nada, Nos fomos facendo as cousas máis ou menos. Despois seguimos demostrando que se podían facer moi ben as cousas e hoxe chegamos a decir que hai 11 mozos e mozas que teñen moitas posibilidades de ser alcaldes dos seus povos. Sí, señor. Sí, señor. E isto pasou, aquí non hai cuotas, nin hai, isto hubo que ganalo. Hubo que demostrar que sabemos facer ben as cousas. A todo o mundo, incluído o propio Partido Popular, incluído os que estaban, os que estamos e os que estarán no futuro. Isto non é ningunha batalla ganada. Aquí se trata simplemente de decir que se somos o partido que máis se parece a Galicia e somos o partido que máis se parece a Galicia, Galicia evoluciona. E Galicia cada vez lle dá máis oportunidades a xente moza. E, polo tanto, a xente moza ten que estar tomando decisións. A xente moza ten que estar dirixindo, porque se vos preparades, e se vos sacrificades, e se tedes ganas, hai que deixar sitio para demostralo. E despois, claro, hai que ser valiente. Sigue sendo. Ten razón Pitu, como decía, que hai moito compromiso. É moito máis fácil non comprometerse. Aquí hai 11 que van ter que facer unha lista. Supoño que se empezarían. E supoño que se darían conta, a todos os 11 lles dixeron seguro, no, conta conmigo, pero na lista non. Non, eu voto a man, porque isto ten que cambiar ou ten que continuar. Pero non me pidas tanto. Por tanto, claro, cando tes 30 anos ou menos e ves que xente que ten a vida máis solucionada e probablemente lle sería máis sinxelo non está tan disposta a comprometerse, eso te pode desanimar ou te pode dar máis forzas. E, por tanto, eu vos pido que vos dean máis forzas. Os 11. A Luís en Fisterra, a Fernando en Cabanas, a José en Rivas de Sil, a Nicole en Pol, a Manuel en Baños de Molgas, a Nacho en Maside, a Marco en Monte de Ramo, a Iván en Catoira, a Lara en Tomiño, a Carlos en Orrosal e deixo para o final, porque teño que deixalo, a Miguel en Samos. Onde está Miguel? Bueno, Miguel, tocouche, o sinto. Non por nada, non por nada, simplemente porque eres o símbolo de moitas cousas do Partido Popular. Primeiro, respeto ao teu pai, que é moi importante. Segundo, quererlle o teu povo. E terceiro, darte conta e ser un tipo inteligente para decir que aquí por fin estás no sitio indicado. Benvido e a traballar. Aparte que me dixeron que o decía a tua moza tamén, non lle vou discutir, non? Pois, entonces, benvido de verdad. E supoño que será igual que todos os alcaldes e alcaldesas que temos, igual que todos os que son valientes para encabezar en nome do Partido Popular de Galicia unha lista nestas eleccións, moitísimas propostas para o seu povo, moitísimas cousas que van necesitar a colaboración da Xunta de Galicia. E eu, por lo tanto, vos digo, os 11. A través vosa,
por suposto, a todos os nosos candidatos, pero a todos os candidatos de todos os partidos, que finalmente sexa alcalde ou alcaldesa, incluso aceptando o que vai pasar. Vai haber alcaldes e alcaldesas. Eu, dende logo, vos digo, dubido moitísimo que ningún dos homes ou ninguna das mulleres que encabezan as nosas listas poida gobernar se a xente non di que, polo menos, que máis quere nese concello, que máis votos obtén, é dicir, a lista máis votada, senón vai ser prácticamente imposible. Isto é así, o sabemos. Hai outros moitos que están esperando a ver se os 11 mozos e mozas que van encabezar listas do Partido Popular non lle chega por unhos votos, a ver se son capaces de xuntarse todos. Bueno, o de sempre, isto o coñecedes, pero isto son as reglas de xogo. Pedimos moitas veces que se cambiaran, non se cambiaron e, por tanto, imos ir outra vez a unhas eleccións con esas reglas de xogo. Insustas dende o punto de vista da vontade da xente, probablemente. Que é o que hai na normativa? Bueno, xa sabemos tamén. Polo tanto, eu vos pido que fagades o máximo esforzo. Vos pido que traballedes intensamente, porque estou seguro que imos ter moitos éxitos. Ahora tamén, o digo, como presidente do Partido Popular de Galicia, como presidente da Xunta de Galicia incluso, aínda que este é un acto do partido, eu vos digo que si finalmente, por suposto, se conseguide ser alcaldes ou alcaldesas, contade con toda a miña colaboración. Pero se non o conseguimos, aínda gañando as eleccións, seremos leales colaboradores, tanto vos desde os concellos como nós desde a Xunta de Galicia, para que os concellos medren, goberne quen goberne. E isto é unha diferencia do Partido Popular con outros partidos que non son capaces de decirlo. E a mí me encanta, decía, ver este acto, veros a todos aquí, porque, digo, non, este acto non van facer, empezando porque non sabemos os candidatos, a día de hoxe, non, nin o... Por certo, somos, me decía Pablo ahora, outra vez o único partido que vai presentar candidaturas en toda Galicia, é o único partido que hai tempo que dixo que iba a ser os seus candidatos. Non van facer o resto, estarán moi pendentes deste acto, o ignorarán, probablemente, como se non tiver importancia, ten moitísima, canto máis ignoren, máis importancia lle están dando, non vos equivoquedes, ou falarán mal e dirán calquer cousa. Eu simplemente digo unha cousa. Que estedes hoxe todos aquí, que teñamos 11 mozos e mozas encabezando as candidaturas, que teñamos moitísimos mozos e mozas integrando as candidaturas. Esas 11 e moitas máis demostran unha cousa fundamental, que a xuventude, e igual que a xuventude, ningún sector da poboación de Galicia, ningunha zona de Galicia, ninguén en Galicia é propiedade de ninguén. Xa se acabou esa época donde algún partido pensaba que a xente moza era deles e só eles podían falar da xente moza e a xente moza non podía estar máis que con eles. A xente moza en Galicia é libre para estar donde queira. E hai moitos que están no Partido Popular. Por lo tanto, moitísimas gracias por facelo. Moitísimas gracias de verdade, porque estamos demostrando que sodes libres. E eu non quero outra cosa, simplemente que sesades libres. Libres para decidir. Libres para ver o que quere facer cada un coa súa vida, con quen se quere xuntar, como quere vivir, como quere organizarse. Liberdade, liberdade e medios para que cada un sexa libre. E, por suposto, traballaremos para intentar que a xente moza se quede en Galicia. Nos interesa moitísimo. Para iso hai que ter traballo, para iso hai que ser valiente, para iso hai que facer reformas importantes no rural, na pesca, nas maneiras de pensar, na industria. Pero como podemos estar escoitando? Como escoitamos todos os días, cando falamos de oportunidades de futuro, cando estamos vendo todos os días empresas que se rifan en todas partes, que veñen a falar coa Xunta de Galicia porque se queren instalar en Galicia, porque queren abrirlle mercado ás novas oportunidades que veñen, que van a crear, xa están creando miles de postos de traballo, que son as industrias do futuro, decir que non de ninguna maneira, que aquí en Galicia non se quere nada diso. Sin querer escoitar, sin ver opciones que as hai de compatibilizar o noso, conservar o noso medio ambiente, o noso literal, os nosos recursos pesqueiros coas novas oportunidades que crean traballo, que crean riqueza, que se non se quedan en Galicia se van ir a outros sitios onde se están esperando cos brazos abertos. Como pode haber partidos, como pode haber dirixentes políticos que digan que non? Como pode ter o egoísmo de pensar que eles como cobran un soldo en política toda a xente que está esperando a traballar se ten que aguantar e dicir eu non podo traballar porque a ti non che dá gana? Como poden ser así? Temos que loitar contra todo iso. Temos que abrir mentalidades, temos que ser exixentes, tedes que ser exixentes con nós.
Temos a obriga de preservar todo o que ten Galicia, que é fundamental, estes recursos, para vos, que vindes detrás, e para os que veñan detrás de vos, que veñen moi rápido. E, polo tanto, este é unha testemunha que pasa de man en man. E, polo tanto, Galicia, os seus recursos, o seu entorno, a súa riqueza, por suposto que imos preservar, pero por suposto que non imos pechar nin a mao, nin os ollos, nin a mente a novas oportunidades. Estamos diante de momentos moi importantes. Aquí o que non espabile probablemente se quede atrás. O que non entenda que o futuro vai moi rápido e que o futuro che ten que coller preparado, se vai quedar atrás e vai perder oportunidades que pasarán aos lados, que irán a outros sitios e que nunca máis seremos quen de recuperalas. Por eso é tan importante, por eso estamos buscando alianzas en Galicia, por eso, ante a desidia, o desprecio e a oposición que para facerlle oposición a Feijóo nos está facendo o Goberno central a todos os galegos, Galicia vai buscar alianzas. Por eso estamos falando con outras comunidades autónomas. Por eso estamos falando con todos aqueles que teñan os mismos intereses que Galicia, que podamos facer forza, que podamos facer masa común e que podamos mirar adiante. Para iso fai falta ter moita xente detrás que respalde. Por iso estou convencido de que nas eleccións de maio imos ter un gran resultado. Non vos fiedes, nin os 11 que hoxe estabades aquí sentados, nin todos aqueles que van ter que traballar, que somos todos, cando vos diga, no, é que ahora está un pouco máis fácil, ven a ola. Eu non sei, a ola é traballo. A ninguén tivo nunca ningún bo resultado se non traballa, se se confía, se pensa que todo lle vai vir feito e que todo depende de factores externos. Iso é o que queren que pensemos, iso é o que queren que fagamos, que nos confiemos. Quedan unhas semanas para traballar moitísimo. Quedan unhas semanas para dalo todo. Hai moitísimo traballo feito. Feito de que hoxe estedes aquí. O feito de que teñamos 11 homes e mulleres valientes que non son máis que unha pequena representación da forza do Partido Popular é moi importante. Por lo tanto, ahora imos pisar o acelerador facendo o que sabemos facer, que falar coa xente, estar na rúa, e estar na rúa é algo máis que unha frase, é estar cos veciños, é escoitalos, moitas veces para escoitar críticas, pero das críticas tamén salen sugestións. Moitas veces para que che den unha palmadiña no ombro, non pasa nada, se as cousas se fan ben é bo escoitar, que a xente que che di que imos polo bo camiño, pero escoitar, intentar acertar e ser humildes, como é este partido. Xa digo, agardo bons resultados, sinceramente. Agardo bons resultados en todas partes, porque sei que todos os candidatos e candidatas, todas as listas van traballar. En algúns sitios conseguiremos gobernar, noutros nos quedaremos moi cerca gañando as eleccións e non poderá ser, en outros simplemente a xente nos dirá que temos que seguir traballando, pero aí estábamos e aí imos seguir estando. A mí me encanta que unha parte importante sexa con xente tan nova. Unha parte importante sexa o reflexo do que é Galicia. Unha Galicia que evoluciona, unha Galicia valiente e unha Galicia que ten un partido, o partido mayoritario, que se vai presentar en todos os concellos, que intentou buscar con toda humildade os millores e as mellores candidatas e que creo que unha parte importante e a demostración é dicir que é xente nova. E Galicia é futuro, Galicia da xente nova e aquí estades para demostrarlo. Moitísima forza, moitísimas ganas e a celebrarlo. Moitas gracias. Moitas gracias.